No último mes, o mundo se concentró un no cometa interestelar 2/diagonal Boriso pasando inofensivamente per toda terra. Porém, pouquísimos perceberamo o perigo de verdade. Corpo celeste cósmico 100 veces mayor, o C/diagonal 2025 R2, infiltrouse no sistema solar sem ser detectado, camuflado pelo brilo cegante do Sol. Só foi avistado depois de súa aproximación máxima ao astro rei, grazas ao imageador de hidrogenio baseado no espaco. Ja era tarde demais para que telescopios terrestres emitissem o alerta. En apenas 7 días, esa que la selva vai pasar máis perto da Terra do que cualquier cometa significativo nos registros históricos. O risco nao envolve unha colisao digna de filme de Hollywood. Trátase do que escapou aos nosos solos e de como pedacos de detritos, zonas cegas e falas de detectao poden gerar impactos que nem imaginamos. Como deixamos iso pasar? E estamos preparados para o que virá a seguir? En 11 de setembro de 2025, tenue brilo ultravioleta chamou a atención de Vladimir Viciav. Ele analizaba dados do instrumento SWAN, a bordo da Solar and Heliospheric Observatory, SOHO, unha sonda espacial que vigía as bordas solares ao hace 3 décadas. A imagen revelaba unha nubén de hidrogenio se expandindo en unha trayectoria inesperada. En poucas horas, a equipe do SWAN a marcou como potencial cometa. Telescopios no solo correrán para verificar, mas o objeto permanecía oculto no clarao solar, invisible a todas as pesquisas ópticas terrestres. Apenas os solos ultravioleta da SOHO, capaces de captar o hidrogenio liberado por núcleos gelados, conseguirán detectar súa presenza. Cuando a descoberta percorreu os canais oficiais, o cometa ja había superado seu ponto máis próximo do Sol. A observacao de Viciav ganou o nome de C/diagonal 2025 R2, SWAN, o 20º cometa atribuído a ese observatorio espacial embelecido. Seu envelón de hidrogenio se estendia por miloes de kilómetros, indicando unha degaseificación intensa e aumento rápido de luminosidade. Para os astrónomos, iso representaba tanto unha vitoria da dedicacao cuanto alerta sobre unha fraqueza evidente. Sema imagen ultravioleta do SWAN, o cometa teria escapado despercebido até depois do perihelio. A maioría dos telescopios globais focaban a regia o errada do ceu, ofuscada pela intensidade solar. Esa detectao na obvio de único observador ou ferramenta. Foi resultado de conjunto projetado para capturar o que os solos terrestres nao alcancan. Agora, o dilema nao era apenas o que o SWAN vía, mas cuantos outros colosos semelantes poderían estarse escondendo na luminosidade. O brilo do Sol cría unha zona cega que atormenta os astrónomos a máis de século. Esa área, chamada de efeito Olsen, abrange o 7 do ceo acerca de 30 do Sol, onde nen un telescopio no solo consegue bascular cometas ou asteroides de forma confiável. Nesas fases, até as buscas ópticas máis modernas fican ineficaces. O crepúsculo apaga objetos fracos. A dispersao atmosférica torna o ceo opaco, e a órbita da Terra garante que cualquier coisa se aproximando do Sol fique invisível até se afastar do disco solar. Entre agosto e meados de setembro de 2025, o C/diagonal 2025 R2 atravesou ese corredor invisível. De nosa perspectiva, o cometa estaba sepultado na claridade diurna. Seu acelerado aumento de brilo foi totalmente encoberto pela luz avasaladora do Sol. A zona cega do Olsen nao é de feito técnico. É unha barreira imposta pela física e pela geometría. Até os maiores e máis luminosos objetos poden pasar despercebidos se vieren do ángulo inadecuado. Instrumentos espaciais como a cámara SWAN das ojos ao raras estecoes. Ao monitorar emisos ultravioleta de hidrogenio, eles identifican cometas en locais inalcanzáveis para observadores terrestres. No entanto, o campo de visao do SWAN é restrito, e seus detectores desgastados fornecen apenas unha visao fragmentada da área de risco. A verdade é dura. Por quase mes, cometa de longo período abancou rumo ao interior do sistema solar. Súa degaseificación e explosões de poeira pasaran despercebidas por todas as principais vigilancias terrestres. O efeito Olsen nao esconde só os fracos e remotos. Pode mascarar gigantes até que eles ja estejan no noso medio.
Cada objeto perdido no brilo solar reforca que nos aguarda sobre o universo temángulos mortos e que o próximo sinal de alerta pode chegar só após o risco terse aproximado. En 12 de setembro de 2025, o C/2025 R2 atingiu o perihelio, seu ponto mínimo de distancia ao Sol, chegando a 0,503 unidades astronómicas, ou cerca de 75 millones de kilómetros do forno solar. Ese é o instante que todo cometa de longo período teme e que os astrónomos aguardan. O momento en que séculos de hibernacao gelada terminan, dando lugar a unha onda de energía solar que pode converter o viajante silencioso en un espectáculo ou en unha vítima. A esa distancia, a radiacao solar intensifica en 4 veces en relacao a Terra, elevando as temperaturas na superficie do núcleo máxima do ponto de congelamento da agua. Gelo estratificado, intocado desde antes da historia registrada, comeza a sublimar de forma explosiva. O efeito resultante é como unha panela de presao, con jatos de gas e poeira irrompendo de pontos fracos e rachaduras, alimentando a coma en expansao e a cauda. O estrese térmico no perihelio pode rachar cometas antigos, sobre todo os que retornan após milares de anos no congelamento profundo. Para o C/2025 R2, a pasaje en pelo perihelio serviu como gatilo e provocao. O envelón de hidrogenio do cometa a atmósfera do cometa encheu de forma explosiva, indicando o aumento abrupto na emissao de vapor de agua en cuanto a luz ultravioleta solar fragmentaba as moléculas que escapaban da superficie. Especialistas que monitoraban o fenómeno registraran o crescimento veloz da cauda gasosa, embora o núcleo propiamente dito continuas oculto. Sen unha imagen nítida do centro, apenas o ponto luminoso e indefinido no epicentro da agitacao. Como brilo solar aínda ofuscando a visao direta, cualquier erupcao repentina ou quebra seria ignorada até o cometa adentrar regións de ceu máis sombrío. O perihelio nao representa meramente o marco na trayectoria orbital. Trátase de un teste de fogo que define se o cometa resiste íntegro, perde pedacos ou se desintegra por completo. Para C/2025 R2, os eventos ocorridos naquelas horas próximas ao Sol moldarían cada conduta imprevisível subsequente. Erupcoes, jatos de poeira e a chance de detritos se espalaren ao longo do percurso. A verdadeira narrativa da instabilidade dese astro errante iniciouse precisamente ao atravesar a lina do perihelio. En 20 de outubro de 2025, C/2025 R2 aproximarse a con acento a apenas 0,2606 unidades astronómicas da Terra, cerca de 39 millones de km, equivalente a aproximadamente 101 veces a distancia até a Lua. Para o cometa de tal magnet de luminosidade, iso vai além de unha mera proximidade. Representa unha anomalía estatística. O tipo de sobrevoo que ocorre unha vez a cada séculos, nao a cada décadas. Contudo, a mera vicinanca nao revela toda a trama. A distancia mínima de intersecao orbital, ou UDMI, calcula o menor espaco entre a órbita terrestre e a do cometa. Para Swan, esa DMI é de 0,048 unidades astronómicas, aproximadamente 7,2 millones de km en escala cósmica, iso configura o ese accidente. Encaixase perfeitamente na faixa que equipes de defensa planetaria utilizan para alertar sobre objetos potencialmente perigosos, aínda que o risco real de colisao seja nulo nesta ocasión. Os dados exigen perspectiva. Marte, en súa aproximacao máxima, chega ans 56 millones de km da Terra. O sobrevoo de Swan corta para dentro desa marca, infiltrándose no intervalo entre noso mundo e as trajetorias de nosos vecinos planetarios máis próximos. En comparacao, o muito comentado cometa interestelar 2/Borisov jamais se aproxima a menos de 1,8 unidades astronómicas, ou 270 millones de km. A chegada de Swan é máis de 6 veces máis próxima, e ocorre na mesma semana. O relojio nao conta para o impacto. Conta para o que se pode descobrir e o que pode escapar nesas poucas jornadas de pasaje máis íntima. Como a rota do cometa fixada, a presa genuína surge de súa conduta. Erupcoes, jatos e a posibilidade de fragmentos ocultos ganan relevancia a medida que a separacao diminúi. A DMI nao é só o valor en gráfico. É o limiar entre o sobrevoo inofensivo e o fluxo de detritos que podería vare o entorno da Terra.
Cada kilómetro é crucial. A medida que 20 de outubro se avicina, astrónomos corren para registrar cada dado viável. A oportunidade para imaxéns de alta definición, para seguir variacoes bruscas na intensidade luminosa e para cartografar o ambiente de poeira e exigua. Unha vez que Swan se afaste, a chance de examinar o cometa de período longo a esa distancia nao retornará en breve. O tempo avanca, e as apostas dependen do cuanto se logrará registrar antes que o instante se esvaya. Final de setembro trouse choque imposível de prever. A luminosidade de C/diagonal 2025 R2, que vina registrando unha queda gradual posperielio, elevouse de repente en maíz de unha magnet completa en menos de medio día. Observadores do hemisferio sul captáramos alto inicialmente. O que era unha mancha tenue en fotos de campo amplo agora competía comas estrelas maíz fracas discerníveis a olo nu. A cauda gasosa do cometa, Jabasta, adquiriu ton verde vibrante, indicio clásico de moléculas C12CN fluorescindo sopa radiacao ultravioleta solar. Esa tonalidade, conocida entre entusiastas de cometas, apontaba para unha actividade molecular intensa, estalo químico en cuanto gelos profundos se sublimaban e expelían para fora. Jatos de poeira e gas pasaran a se irradiar do centro, esculpindo arcos e tracos fugaces pela cauda. A configuracao deses jatos alterábase a cada hora, sugerindo núcleo rotativo, tal vez capotando sopa néboa. No entanto, nen un telescopio, nemos maiores do planeta, logrou resolver o núcleo en sí. O centro persistía como punto minúsculo, encoberto pelo fulgor de súa propia ejecao de gases. Toda tentativa de detectar o fragmento, alguma lasca secundaria ou companeiro, resultou infrutífera. Se a erupcao de fins de setembro tivese rachado o núcleo, as probas jacían sepultadas na poeira, invisíveis exceto para os equipamentos máis refinados. A imprevisibilidade se estendía a curva de luz do cometa. Previsoes que colocaban Swan en Magnet 6 para outubro foran superadas pela realidade. O astro oscilaba entre 6 e 7 con flutuacoes selvagens a cada noite. Astrónomos amadores discutían se avistaban novas surtidas ou apenas o reflexo solar na poeira ejetada. A verdade é que ninguén podía afirmar con certeza. Cometas antigos dinámicamente, como este, carregan marcas de encontros solares pasados, fendas, reservatorios exauridos, bolsoes de gelos voláteis, prontos para detonar no instante oportuno. Cada surto reescrebia o enredo, e todo pico de brilo evocaba o risco de fragmentacao. A cauda verde, os jatos instáveis, o núcleo indefinido, tudo indica o corpo en transformacao. Seu comportamento futuro IMP é quase imposível determinar con precisao. Para quen monitora riscos potenciais, iso representa o paíe dos cenarios. O cometa grande é activo próximo da Terra, como histórico de erupcoes imprevisíveis e semindicios claros de integridade estrutural. A única certeza reside na imprevisibilidade. E a cada nova imagen, a dúbida se intensifica. O que, se algo existir, está oculto naquela nubén de poeira e brilo? A órbita de C/diagonal 2025 R2 parece alerta cósmico. Seu trajeto se estende até o limite, como unha excentricidade de base cero. 999, período que ultrapasa 22.000 anos e unha inclinacao de apenas 4. Quinto relacao ao plano orbital da Terra. Esa configuracao nao ten nada de aleatoria. A maioría dos cometas de longo período chega en ángulos acentuados, pasando apenas horas ou días perto da eclíptica antes de sumir no veicio profundo. Swan, ao contrario, demora semanas na rota da Terra, atravesando a mesma vía celestial por onde planetas e satélites se deslocan. As chances de corpo masivo e activo como ese percorrer ese corredor sao mínimas. Mas os impactos se espalan ben alén das estatísticas. Cada erupcao, cada jato de gas funciona como pequeno propulsor no núcleo. A física é impiedosa. A luz solar castiga a superficie, os gelos se evaporan e jatos irrompen, desviando tanto a poeira cuanto o núcleo de súas trajetorias previstas. Para o cometa tao vigoroso, as forcas nao gravitacionais nao sao mero de tal, elas sao elemento imprevisível. Desde o perihelio,
As médico-es astrométricas indican desvío de cerca de 1000 km da rota esperada, efeito directo do empuxo causado pela liberacao de gases. Para fragmentos menores, o impacto é aínda máis pronunciado. A presa o da radiacao e o arrasto gasoso poden lancar detritos de milímetros a metros en caminos divergentes, criando fluxo difuso que se alonga ao longo e para longe da trayectoria do cometa. Esas partículas nao desaparecen. Ao longo de días e semanas, elas se espalamen espiral, formando unha faixa ampla de poeira e fragmentos minúsculos. A órbita da Terra cruza esa zona todos os anos. Mas en 2025, o alinamento fica perigosamente próximo. Mesmo fluxo diluído repleto de partículas invisíveis pode elevar a taxa de micrometeoroides no fundo. Para naves en órbita basa da Terra, algúns impactos extras por metro cuadrado poden resultar en painéis solares danificados, sensores perfurados ou, en casos raros, falas catastróficas. O perigo nao e colisa cinematográfica de Hollywood. E a ameaca estatística silenciosa do fluxo de micrometeoroides, invisível até que algo pare de funcionar. Exemplos históricos ilustran como o ambiente pode se alterar rápidamente. O cometa 73P/Hwasman-Bachmann 3 se fragmentou durante unha aproximacao próxima e seu campo de detritos salpicou a Terra con meteoros por anos. Súa nao se rachou, pelo menos até agora. Mas súa liberacao de gases irregular e o núcleo aínda indefinido mantén o cao en aberto. Cada novo jato, cada desvío nao previsto serve como lembrete de que a física dos cometas vai alén de súa órbita. Ela abrange cada pedaco, cada grao de poeira e cada nave espacial pega no fogo cruzado. A que está o agora nao é só para onde o núcleo vai se dirigir, mas onde seus detritos vao caire guau preparados estamos para detectalos. Outubro de 2025 traz ceu tao agitado que até astrónomos experientes lutan para priorizar. O cometa C/2025 R2 nao é o único iluminando os gráficos. C/2025 EIS, máis conocido como Lemen, está ganando luminosidade, prometendo espectáculo observável a olo nu logo cando Swan atinge súa abordaje máis próxima. Ao mesmo tempo, a chuva de meteoros das Orionídeas atinge o pico na noite de 21 de outubro, lancando rastros dos detritos de allei pelos ceus antes do amanecer. Para o público, é unha festa celeste. Dois cometas visíveis na mesma semana, meteoros riscando o alto, manchetes cheias de adjetivos superlativos. Mas para quen lida como monitoramento de riscos reais, esa juncao é unha espada de dois gams. O chou atrai olares para o ceu, mas tamén divide a atencao. Campanas de divulgacao se concentrame onde observar e o que fotografar, en cuanto perigos máis sutis, como fluxos de detritos, desvíos de fragmentos e exposicao de naves, acabamos ofuscados. En unha semana repleta de atracoes cósmicas, o desafío nao é apenas enxergar o que está lá fora. Ese lembrar de quais ameacas exigen atencao constante e quais sao meras distracoes. A descoberta oficial de C/2025 R2 ativou a cadeia Padrao de relatorios. Centro de Planetas Menores, JPL Geraisens, depois CNEOS. Cada etapa desa sequencia depende dos dados anteriores e todo elo ten seus propios pontos de atrito. O Centro de Planetas Menores reúne astrometría inicial, muitas veces medía após a confirmacao. Mas para cometas como Swan, eses dados comecam escasos. Apenas punado de deteccoes posperielio, todas como núcleo aínda nao resolvido. Geraisens calcula órbitas preliminares, mas como arco de observacao curto, a incerteza explode. Até 13 de outubro, os ajustes orbitais aínda se baseiam en apenas 3 semanas de rastreamento, e forcas nao gravitacionais, liberacao de gases, jatos, empurroes sutis poden alterar o camino previsto en milares de kilómetros. O CNEOS, o destino final para avaliacoes de risco, nemabre arquivo de caso a menos que os números indiquen unha ameaca plausível. Para cometas de longo período, a abordaje de nao intervencao. Iso cría lacunas no alerta en tempo real en a modelaje de riscos, es especialmente cuando explosoes inesperadas ou aumentos súbitos de brilo demandan unha verificacao manual. Toda actualizacao de órbita exige supervisao humana, nao apenas para garantir precisao, mas para identificar o imprevisível.
Com equipamentos como o envelhecimento do soan nos ojo e desvíos na calibracao, o proceso de detectao corre o risco de fala en único ponto. Detector com décadas de uso, vigilante pelo lado oculto do sol. O esquema parece sólido en teoría, mas na realidade, achados tardíos como o de soan expoemo cuanto tudo depende de sorté, momento certo e punado de olares exhaustos. Asteroides pequeños conseguen escapar das malas da rede. En 2008, o TC3 foi avistado apenas 19 horas antes de se desintegrar sobre o Sudao. 5 anos depois, en 2014, o AA penetrou a atmósfera terrestre como aviso mínimo. Até en 2019, o asteroide Mosso foi notado horas antes de detonar ao sul de Porto Rico. Alica o direta, o ángulo de aproximacao e o ofuscamento solar poden anular días ou semanas de alerta, independentemente do quão sofisticada seja a vigilancia. Cometas tracemos uma dous extra de imprevisibilidade. En 1990, o 73P/Bachmann 3 se fragmentou en unha pasaje próxima, espalando pedacos e poeira que salpicaramos ceus da Terra por anos. O que une eses episodios é unha fragilidade común. Objetos localizados no último minuto ou que se quebran de forma abrupta deixan pouco espaco para reacao. A lista de acoes agora é evidente. Renove as projecoes orbitais todo día conforme os dados chegan. Incentive imagens de alta definicao para flagrar fragmentos logo no inicio. Integre monitoramento amplo de campo para fluxos de poeira e meteoroides. Troque registros en tempo real de colisoes con satélites e dados de radar de meteoros. Aposte en telescopios voltados para o Sol, alén das buscas terrestres. Principalmente, crie painéis públicos que mantenamos perigo a vista, nao só o espectáculo. Cada descoberta atrasada serve de alerta. A atencao constante é a única barreira cando as zonas cegas do ceu sao tao extensas. No día 11 de setembro de 2025, o cometa C/2025 R2, tamén chamado Swan, foi encontrado apenas día antes de súa aproximacao máxima ao Sol, escapando das buscas baseadas en solo por causa da zona cega de Olicek. Diferente do muito comentado 3/Atlas, o Swan vai pasar a 0,2606 unidades astronómicas, cerca de 39 millones de km, da Terra en 20 de outubro de 2025. Dados de arquivo atestan ausencia de risco de impacto directo, mas o achado tardío e as explosões instáveis destacamos unha fala estrutural no noso sistema de detectao. Casos anteriores como o 2008 TC3 e o 2014 AA demonstran que ítems perigosos poden surgir sen preaviso, e a desintegracao do cometa 73P continua como exemplo de alerta para perigos de fragmentacao. Oje, o perigo real nao reside no cometa en sí, mas nas restricoes do noso acompanamento, particularmente para chegadas solares. Como espaco aéreo se tornando máis lotado, renovacoes frecuentes, observacoes focadas e recursos en telescopios solares se impoen como prioridades inmediatas. A narrativa 12/2025 R2 Swan nos recorda que a próxima sorpresa pode já estar a camino, camuflada no brilo, aguardando ser revelada.